Os veciños e veciñas de Ponte Sampaio e a Canicouva exixen que se reabra este consultorio. O pasado 11 de maio, o Sergas decidiu pechalo porque non cumpría cos requisitos mínimos para desenvolver a súa actividade con total seguridade. Dende entón, para calquera consulta, os veciños teñen que desplazarse ata 13 km para chegar ao ambulatorio Virxe Peregrina de Pontevedra, unha situación que está a ocasionar grandes presuicios nesta parroquia. Necesitámoslo porque aquí hai moita persoa de idade avanzada, hai persoas con mobilidade reducida, que trasladalos a 13 km cando temos aquí unhas instalacións é que é innecesario. Entonces, o que demandamos é que o reabran. Segundo informa o Sergas, este consultorio non cumpre cos requisitos mínimos establecidos no estado de alarma, xa que nel non se poden habilitar unha sala de illamento, dobres circuitos, nin conta con persoal de soporte. Sen embargo, todas estas explicacións non convencen a veciñanza. A explicación que nos dan non nos convence. Iso de que é algo temporal, a que? O coronavirus non vai a marchar, a vacina non vai a aparecer mañá, e o consultorio necesitamos. Co objetivo de que se reabra este consultorio, os veciños da parroquia conseguiron recadar nun só día máis de 600 firmas. Non estamos de acordo o que se nos dice, non estamos de acordo a que este consultorio que leva aberto de casi 30 anos este pechado. Se hai que buscar alternativas, bueno, pois búscanse, pero que non pode ser buscalas sen darnos unha solución, sen decirnos como podemos facer. A pesar de que o Sergas asegurou que se están a estudar varias alternativas, polo de agora os veciños de Ponte Sampaio e a Canicouva seguen tendo pechadas as portas do seu consultorio.